Darvos a benvida desde a CIGA Ensino a este NUC que organizamos coa intención, pois, de botarvos unha man ás persoas que tendes aí no voso horizonte de expectativas profesionais, pois, e cada dedicarvos ao ensino. A idea é, pois, aclararvos unha serie de dúbidas que teñen que ver con distintos aspectos do proceso selectivo, como poden ser as fases, os requisitos e demais. E ben, para isto contamos coa presenza de unha compañeira e un compañeiro de Monse Pernas e de Pablo Rodríguez Vilas. Monse é profesora de FP do ámbito do audiovisual e Pablo é profesor de Lingua e Literatura Galegas en secundaria e tamén pertence ao corpo de ensinanzas de réxime especial porque aprobou tamén a oposición de acceso a, pois, ao corpo de, bueno, como docente de EOIS. Ben, en calquera caso, neste momento están con nós porque son, pois, están en réxime de servizo, en servizos especiais, perdón, como liberados na CIGA Ensino. En esta condición, como digo, están con nós, non? Ben, en canto á organización da sesión de hoxe, pois temos idea de que dura aproximadamente hora e media, vale? E como imos distribuir, pois, esta hora e media? A primeira hora, pois, ocuparana o relator e a relatora e a media hora final, pois, deixámola para solventar posibles dúbidas que vos poidan xurdir. Ben, pois, iso simplemente nos queda desexarvos que aprendades moito sobre o proceso, que vos animedes, pois iso, a chegarvos á profesión docente e unha vez nela, pois xa sabedes que a Cigansino aquí está, pois, para solventarvos calquer tipo de dúbida que teñades con respecto ao voso traballo e nada, e xa lle damos entón paso a Monse Pernas, que creo que é a compañera que vai abrir a sesión de hoxe. Ben, pois moitas grazas a todos e a todas por estar aquí. Para ir o máis rapidamente posible, o que nos plantexamos con este NUC e por que decidimos facelo é para abrirvos, digamos, que un abano de posibilidades laborais a persoas que seguramente xa estudastes unha carreira tradicionalmente enfocada á docencia, como poden ser moitas filoloxías, tamén pode ser pois xeografía histórica e historia, física ou química, bioloxía, pero tamén para abrirvos outras perspectivas laborais a moitas outras persoas que tedes titulacións diferentes ás tradicionalmente expostas cara á docencia e que o mellor, pois, por diversas circunstancias pensades en facer o mestrado, xa o fixestes, estades nestes momentos pois traballando na empresa privada e queredes dar un cambio radical ou estades facendo doutoramento, un pouco de aí que a idea inicial coa que quero iniciar esta intervención é con que este NUC está pensado como prácticamente todo o mundo, para un público moi heteroxéneo. Como veremos despois nos requisitos, prácticamente con case calquera titulación universitaria, e vou poñer así exemplos moi variopintos, pois desde veterinaria, pasando por enxeñaría de minas, pasando por odontoloxía, calquera destas tres que acabo de citar ou, por exemplo, varios ciclos superiores de formación profesional, tamén poño algún exemplo, dirección de estilismo e peiteado, deseño e xestión de produción gráfica, construccións metálicas. Pois ben, estas son titulacións que vos van permitir ser docentes. En principio, calquera persoa con un grau universitario ou equivalente pode presentarse ás oposicións sempre que teña unha formación pedagóxica. Pero estas titulacións que acabo de mencionar non só permiten presentarse, senón que ademais son habilitadoras para poder permanecer nas listaxes de sustitución de determinadas especialidades e mesmo incluso sen ir ás oposicións, se abren esas listaxes de especialidades, poder acceder á docencia. Por que, ademais, facemos este NUC neste momento? Ben, facémolo tamén porque é un momento moi propicio para empezar a traballar como docente e ademais, no ensino público non universitario galego nos próximos anos
precísanse de docentes. Son uns datos, como comezo. Cada ano xubílanse alrededor de 700 docentes no ensino público non universitario. Estamos contemplando aquí tamén infantil e primaria, inda que esta charla está orientada sobre todo a secundaria, FP, ensinanzas de réxime especial. Temos a plantilla, o cadro de persoal docente máis envellecido do Estado. Case un 42% do profesorado supera os 50 anos de idade. Aquelas persoas que son docentes funcionariado de carreira desde antes do 2011 poden xubilarse anticipadamente aos 60 anos, co cal hai nos próximos anos prevese que se xubilen así, a bote pronto, nos próximos 5 anos, alrededor de aproximadamente 2.800 persoas. Mentres que se nos imos a un horizonte temporal un pouquiño máis longo, se nos imos nos próximos 15 anos, prevese que un de cada 4 docentes dos que están agora mesmo en activo como funcionariado de carreira teña que renovarse, é dicir, que se poden chegar a convocar até 15.000, perdón, até 15.000 prazas de oposicións nos próximos 15 anos. Pola contra, temos unha idade moi, o sea, un perfil, unha porcentaxe de profesorado menor de 30 anos, pois moi escaso en comparación con outras franxas de idade. Temos apenas o 5% de docentes, funcionariado de carreira chega aos 30 anos. Bueno, de aí que todo isto que vos estea comentando, que así a bote pronto pois, pode parecer unha chea de cifras sen moito sentido, resúmese en que estamos nun momento de gran relevo xeracional no ensino público non universitario, de aí que sexa un bon momento para pensar en opositar e, ademais, como veremos máis adiante, hai incluso especialidades nas que hai unha demanda altísima de profesionais docentes e que non hai nestes momentos, até o punto de que incluso se acaban de abrir listas sin requerir ter o mestrado de formación do profesorado. Ben, se hoxe non vai dar tempo a isto, pero un pouquiño para que saibades tamén que somos un sindicato rigoroso, que traballamos con moitos datos, estudos e demais. Temos para que calquera persoa, se se quere dirixir a nós, se ten dúbidas sobre en que especialidade pode encaixar mellor, cales poden ter unha perspectiva máis factible de que se convoquen máis plazas nos próximos anos. Non temos unha bola de cristal, pero sí temos estes datos que podedes estar vendo aí, que por todas as especialidades, pois o número de persoas que teñen unhas franxas de idades entre 66 e 70 anos, é dicir, ese sí ou sí se van a xubilar en breve, entre 61 e 65 xa poderían facelo agora, ou maiores de 55, é dicir, que nos próximos 5 anos pois tamén se prevé que podan chegar a xubilarse, vale? Entón, para non estenderme con esta parte, creo que quedou claro que sí, que é un bon momento, que se está dispensando en dar o paso, ou se, por exemplo, estades opositando, vos presentastes, digamos que por probar, pero queredes tomar máis en serio esta opción vital, pois que efectivamente é un momento propicio para facelo. Toda a información, máis ou menos, que vamos a falar aquí dela, está na nosa páxina web, nun apartado de oposicións, no que tedes diferenciado, se queredes informarvos sobre como son as oposicións ao corpo de mestras, é dicir, para aquelas persoas que opositan a infantil e primaria, que non é o caso de hoxe. Despois temos os corpos de secundario e os corpos de secundaria, donde vai englobada tamén a FP e as ensinanzas de réxime especial, e un apartado de normativa. De que imos a falar hoxe? Así moi brevemente, xa o poñía no programa do NU, na publicidade que fixemos, pero en calquera caso resumo moi brevemente. Eu encargareime da parte de normativa, dos requisitos de acceso, dos temarios que están actualmente en vigor, a diferenza que hai entre oferta pública de emprego e convocatoria de oposicións, veremos un pouquiño rapidamente como foi a deste ano, porque sí que son dous conceptos que está ben que aprendades a diferenciar. Despois o meu compañeiro Pablo vai xa centrarse no sistema de oposición puro e duro, é dicir, de ingreso, que está composto de concurso e oposición, aínda que, como me acaba de pasar a min agora mesmo, simplifiquei non oposición, non? Porque como é a proba máis complexa,
pero non é así, é dicir, o sistema de ingreso está composto por un concurso, por unha oposición e por unha fase de prácticas, como el despois vos explicará. Tamén detallará cada unha das probas, en que consiste tamén o baremo de méritos, como homologar esa formación para que vos puntúe. Por último, retomarei eu como funcionan as listaxes de sustitución, cales son as especialidades máis demandadas a día de hoxe, e teredes un espazo breve tamén para facer preguntas, breve porque non temos moito tempo, pero en calquera caso despois estamos a vosa disposición en todos os nosos locais, teléfonos e redes sociais. Ben, empezo pola normativa de acceso. Primeira cuestión que igual nos sorprende incluso pois, as persoas que xa estábamos metidas desde empezamos a traballar como interinos e interinas, íamos ás oposicións e de repente aprobamos. E sorpréndenos que nos chegue un nomeamento a nivel de funcionariado de carreira do Estado. Eso é así algo chocante, porque empezamos a traballar, imaginadevos que o facedes como persoal sustituto ou interino, páganos a Consellería de Educación, cando opositamos a unhas oposicións que convoca a Xunta de Galicia, pero, sin embargo, curiosamente somos funcionariado do Estado. Isto ten moitas repercusións. A primeira de todas é que o sistema de ingreso, de acceso e de adquisición de novas especialidades, que son 3 fórmulas diferentes para poder acceder ao ensino e ás distintas especialidades, está regulado polo Ministerio de Educación. É dicir, nós non somos, por exemplo, como o Sergas ou como un funcionario da Xunta ou un funcionario ou funcionaria da Deputación ou dun Concello. Nós regulámonos por algo igual, exactamente igual aquí que en Andalucía e que en Canarias. E eses son os 2 reais decretos, basicamente o primeiro do ano 2007, pero despois foi modificado levemente no ano 2018, polo que se regulan as convocatorias de concurso-oposición. A maiores tamén implica que unha vez que aprobamos a oposición por unha especialidade, é dicir, se aprobamos a oposición pola especialidade de inglés de secundaria, nunca máis nos podemos volver a presentar ás oposicións de inglés de secundaria nin noutra comunidade, por exemplo. Isto tamén ten implicacións, por exemplo, se queremos ir a outra comunidade autónoma e opositar ali a xeografía e historia e despois queremos voltar para Galiza. Non podemos facelo opositando aquí. Teremos que vir por un sistema que se chama concurso xeral de traslados e que se convoca a nivel estatal cada 2 anos. Digo isto porque moitas persoas igual tedes estades interesados e interesadas en opositar a unhas especialidades en que o mellor aquí un ano saen poucas prazas e saen máis prazas fora. Pois ben, o que é a normativa de acceso é igual para todas as comunidades. O que diferencia, lóxicamente, vai ser o que é bueno, pois o tipo de probas, non? Lóxicamente, cada comunidade autónoma acostuma pois, a adaptalas á súa realidade. Tamén queríamos destacar que se está iniciando a negociación dun novo sistema de acceso. E isto pois causa certa incerteza, sobre todo para aquelas persoas que xa empezastes a estudar, que tedes os temarios avanzados, que xa incluso podedes ter a programación didáctica elaborada e entón, pois claro, estades aí a expectativa de que vai acontecer. E poño nesta diapositiva si pode haber cambios para o próximo ano en moitas interrogacións, porque tamén é unha pregunta que nós mesmos nos facemos. Como sindicato maioritario no ensino público non universitario, tamén na administración en Galiza, nós estamos presentes nas mesas de negociación co Ministerio. Polo tanto, calquera negociación que se leve a cabo, imos estar ali e imos informar de cada un dos pasos que se dean. Polo tanto, aconsello vos tamén que nos sigades nas nosas redes sociais e que vos así poderedes vos ir enterando de calquera modificación. Sen ter unha bola de cristal, case me podo aventurar a dicir que para o ano que ven non vai haber cambios.
Por que digo isto? Bueno, pois porque porque a propia dinámica de como funcionan as oposicións docentes así non lo demostra. E como direi en breve, pois os temarios polos que estamos nestes momentos opositando a maior parte das persoas, polo que están opositando este ano os compañeros e compañeras que van ir ás oposicións, son de prácticamente hai 30 anos. Entón, como as administracións van tan lentas, dubido que unha reforma do acceso á función docente se faga nun único ano. O horizonte temporal que se propón o Ministerio é finais desta legislatura. No ano 2027 é cando supostamente remata esta legislatura e é cando o Ministerio di que ten previsto rematar toda unha serie de negociacións que van a afectar non só o sistema de acceso, sino a condicións laborais do profesorado. Ben, entón, requisitos de acceso, para ir directamente así, moi resumidamente. Son prácticamente os mesmos algúns que para opositar a calquera outra administración, vale? Como podedes ver aí, pero sí que hai algúns máis concretos, como por exemplo o de non ter antecedentes de delitos sexuais, xa que imos traballar con menores de idade. Bueno, en calquera caso debería ser un requisito, pero neste caso é clarísimamente algo que non é, digamos, que permitible de outra maneira. E o que vos comentaba antes, non podemos ser funcionariado en prácticas ou de carreira xa da mesma especialidade. Non podemos. Ben, por outro lado, temos que acreditar o coñecemento do castelán e do galego. No caso do español, simplemente por ter nacido no Estado español xa non se nos pide nada máis, e no caso do galego, se estudastes o bacharelato en Galiza, teríades o CELGA 4, é dicir, o equivalente ao CELGA 4. Eso sería cuestión de ir ao vosso instituto, pedir o certificado correspondente e xa está. Para as persoas, sen embargo, que estudaron só formación profesional, xa terían que ter o CELGA 4. Ben, requisitos específicos. Aquí sí que me vou a deter un pouquiño porque non todo o profesorado estamos no mesmo nivel e categoría. En concreto, o profesorado de ensino secundario e escolas oficiais de idiomas digamos que conservatorios, ensinanzas artísticas, somos grupo A1. E aquí tamén se engloba o profesorado que impartimos na FP maioritariamente. 19 especialidades da FP estamos englobadas aquí. Mentres, por outra banda, hai 10 especialidades da FP xunto con mestres de taller de ensinanzas artísticas e tamén os mestres e mestras de primaria infantil que están no grupo A2, vale? Isto ten implicacións a efectos de que estamos cotizando de forma diferente e cobrando tamén de forma diferente. Con todo, que diferencia, por exemplo, o profesorado de FP que pertencemos ao corpo de secundaria ou que pertence ao corpo de profesorado especialista de sectores singulares? Pois diferencia que neste último corpo, que está composto de 10 especialidades, neste último corpo pódese acceder á docencia con ciclo superior de FP, de forma excepcional. Ben, para o resto ou para como requisito específico de titulación, o habitual é que se pida un grau ou equivalente. Polo tanto, con un grau ou equivalente poderemos opositar a calquera destes corpos que acabo de mencionar. Se temos calquera titulación que está considerada superior a un grau, como poden ser as antiguas licenciaturas, as enxeñarías superiores, a arquitectura e demais, pois lóxicamente non imos ter ningún problema, igual que se temos doutoramento. Se temos antigas diplomaturas, arquitecturas técnicas ou enxeñarías técnicas, excepcionalmente tamén poderemos opositar ao grupo A1 de profesorado de ensino secundario para algunhas especialidades en concreto, vale? Ben, en todos estes casos vai ser precisa ter unha formación pedagóxica e didáctica, o que hoxe coñecemos e que está en vigor, que é o mestrado de formación do profesorado. No caso de persoas que teñen titulación de FP, chamase curso de aptitude pedagóxica, e o que cursamos moitas persoas xa un pouco que peinamos canas, que sería o antigo CAP. Entón, sí, corpo de profesorado de ensino secundario, escolas oficiais de idiomas e corpo de ensinanzas artísticas, somos grupo A1 e, como regla xeral,
grao ou equivalente e, nalgúns casos, excepcionalmente, diplomatura, arquitectura técnica e enxeñería técnica. No caso do corpo de profesorado especialistas de sectores singulares da FP, tamén todas as titulacións universitarias que acabo de mencionar, pero excepcionalmente tamén se permite acceder con un ciclo superior de FP, vale? Por exemplo, os exemplos que puxen antes, non? De dirección de estilismo e peiteado, pois podese ir ás oposicións de peiteado. Con construccións metálicas, a oposición de soldadura. Con deseño e xestión da produción gráfica, pois a produción de artes gráficas. Vale. E, efectivamente, pois se hai algunha persoa que queda con dúbidas sobre o corpo de profesorado de música e artes escénicas, que sería para impartir clase en conservatorios, en escolas de danza, que hai unha en Lugo, en escola de arte dramático, que temos unha en Vigo, e na escola de restauración de bens culturais, que hai outra en Pontevedra, pois para este corpo de profesorado tamén é necesario o mesmo requisito de titulación académica, pero até o momento non é necesario o mestrado de formación do profesorado. Isto vai mudar coa nova Lei de Ensinanzas Artísticas, que xa está aprobada, pero non está desenvolvida. E tamén me quero deter, aínda que vai haber un NUC específico para persoas que queiran opositar a infantil e primaria, pero sí quero me deter, por se hai aquí persoas que teñen a titulación de maxisterio, que saiban que tamén poden presentarse a oposicións de secundaria e de formación profesional sempre que teñan pois, o grau en mestre, non vale aquí a diplomatura, de acordo? Esta é unha diferencia importante, o grau e o mestrado de formación do profesorado. Con iso poden ir pois, a calquera titulación, digo, a calquera especialidade que, por exemplo, pode ser bastante habitual, como poder querer ir pois, a francés, a inglés, a educación física, a música, ou tamén poden ir bueno, poden ir a calquera, tendo un grau e un mestrado, como calquera outra persoa, vale? É dicir, con un grau ou mestrado, aínda que sexa en telecomunicacións, podemos ir, por exemplo, a inglés. E a diferencia vai ser que teremos que aprobar a primeira parte da oposición para poder quedar en listaxes, pero por poder podemos ir. Pero referíame que aos titulados en maxisterio teñen titulación habilitante e afín a dúas especialidades especificamente da familia profesional de servicios á comunidade en FP, que son servicios á comunidade e intervención sociocomunitaria, co cal aí tamén se abre outro abano que ao mellor algunhas persoas que tedes maxisterio non pensabades. Sobre os temarios en vigor aos que me referín antes, e realmente pois non bueno, pois non nos imos a deter, tedelos tamén na nosa páxina web no apartado de normativa. Basicamente, tedelos aquí recollidos, están todos publicados no BOE e, como falaba antes, pois algúns son do ano 93 ou 96. Estamos falando, xa digo, de hai máis de 30 anos, o cal é incrible que a estas alturas pois, os distintos gobernos do Estado non foran capaces de actualizalos. Imaginadevos nalgúnas especialidades como pode ser informática, electricidade, electrónica, imaxe son, isto quedou absolutamente desfasado porque son temarios da era na que aínda non había internet ou non estaba xeralizada. Ben, moi brevemente, diferencias entre oferta de emprego público e convocatoria das oposicións. Cada ano a Consellería aproba primeiro a oferta de emprego público, que digamos que simplemente o que aproba é o número total de prazas que se van convocar distribuídas polos corpos docentes que vos expliquei antes, non? Que explicamos antes. Como podedes ver, este gráfico elaborado pola CIGA, estas prazas de ingreso nas oposicións docentes, malia que dixen antes que está habendo moitas xubilacións, pois non se están incrementando, porque o que fai a Consellería basicamente é convertir emprego que nestes momentos está sendo temporal, que está sendo ocupado por persoal interino, en fixo. E ademais está amortizando algunhas xubilacións, sobre todo naquelas especialidades que teñen menor carga horaria ou máis minoritarias, como pode ser, por exemplo,
o tema de, bueno, latín, grego, música, debuxo, está acontecendo nesas especialidades que se amortizan xubilacións. De aí que, bueno, pois curiosamente, malia que son tempos propicios e hai moita remuda xeracional entre o profesorado de ensino non universitario, pois non están aumentando moito as prazas. Con todo, estamos falando de que, bueno, están superando as 1000 e pico prazas docentes cada ano de oposicións e, polo tanto, nunhas especialidades máis ca noutras, como veremos despois, hai opcións a poder sacalas, desde logo, desde fora de todo, si xa estades no sistema, tedes unha experiencia e estades máis habituados e familiarizados xa pois, coas programacións didácticas, coas metodoloxías didácticas, pero con todo tampouco é imposible aprobar sen ter traballado con anterioridade. E despois, sobre a convocatoria de oposicións, vale, isto sí que é moi relevante, que todos os anos bueno, se publica no DOGA, publicouse o 17 de febreiro, sempre se abre un prazo para matricularse posteriormente, e aquí é onde xa veñen desglosadas as especialidades co número de prazas convocadas pola quenda libre ou pola quenda reservada a persoas con discapacidade. De acordo? Por suposto, bueno, aquí tedes a deste ano e tamén hai oposicións así un pouco máis diferentes das que hoxe non íamos a falar, como a Inspección de Educación, ou pasar de un subgrupo a 2 a un subgrupo a 1, vale? Prazas de promoción interna que maioritariamente xa vos podemos dicir que quedan prácticamente desertas. Vale, entón esta convocatoria sí que é moi relevante estudala porque vai ser como a nosa guía e calquera dúbida que teñades ao seu respecto, pois aquí estaremos para aclarárvola. E xa para rematar e darlle paso ao meu compañeiro, cada ano, cando sae a convocatoria publicada no DOGA, hai que matricularse, temos unhos videotutoriais que son moi intuitivos, pero con todo, aquí estaremos para calquera dúbida que teñades. A primeira vez que vos presentedes, igual tedes máis así inseguridades, que é o que hai que entregar? Pois basicamente, en algúns casos, só o xustificante do CELGA 4, porque a titulación, se marcades na solicitude que a consulte de oficio a administración, xa accede directamente ao rexistro de títulos universitarios, mentres que a acreditación da formación pedagóxica e didáctica tamén só aquelas persoas que teñamos a de titulacións antigas diferentes ao mestrado temos que achegala. O resto consulta tamén de oficio a administración. No caso de que, por exemplo, se xades persoas desempregadas, poderedes ter opción á bonificación das taxas e tamén no caso de que precisedes calquera tipo de adaptación de tempo e medios porque teñades algunha discapacidade, pois haberá que acreditalo. Bueno, deixo vos xa co meu compañeiro Pablo, que vos vai explicar máis a fondo como é o sistema de concurso-oposición. Ola, boas tardes a todos e todas. Na miña primeira intervención, pois vou vos explicar un pouquiño en que consiste o sistema selectivo e máis o baremo. Tamén vos vou falar algo do baremo, vale? Con respecto ao sistema selectivo, sempre ides escoitar falar sobre todo de dúas fases, vale? Que son a fase de oposición, que vos vou explicar todo agora en detalle en que consiste, e máis a fase de concurso, vale? Pero ademais hai que ter en conta que hai outras dúas fases, digamos, vale, tamén moi importantes, sobre todo a primeira, que é a fase de presentación, vale, porque a presentación, que por exemplo este ano vai ser o sábado 21 de xuño ás 9 da mañá, case todos os anos coincide un sábado ás 9 da mañá, vale, é case sempre sobre o 20 de xuño. Entón, se non ides, se non asistides a esta presentación, xa automáticamente ides quedar excluídos de poder facer o resto do proceso selectivo, vale? Por iso que, aínda que normalmente se fala da fase de oposición, das partes, das probas que ten, etcétera, etcétera, hai que lembrar que a presentación pois, tamén forma parte do proceso selectivo, igual que forma parte do proceso selectivo a fase de prácticas, vale? A fase de prácticas é unha vez que superamos a fase de concurso-oposición, o seguinte ano darános un destino, estaremos todo o ano como funcionarios ou funcionarios en prácticas e aí des ter que entregar unha memoria, etcétera, etcétera, vale? Pero, de todos modos, para funcionarios en prácticas, chegado o seu momento, temos tamén un curso específico que vos ides poder anotar, así que tampouco me vou deter na fase de prácticas agora mesmo, vale? Onde si me vou deter bastante máis
e no que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas, que é a fase de oposición, vale? Esta fase de oposición, como vedes aí, pois ten dúas probas e, se vos fixades, as dúas probas teñen dúas partes, parte A e parte B. A primeira proba é eliminatoria, isto quere dicir que se non superas esta proba non vas poder facer a segunda. E a segunda tamén é obrigatoria, e isto quere dicir que se non aprobas esa segunda proba non vas pasar á segunda fase, que é a fase de concurso, que non é outra cousa máis que a aplicación do baremo, vale? Entón, xa digo, vos ir explicando en que consiste a primeira e a segunda proba da frase de oposición, así que comezo pola primeira proba. Como vedes aí ten dúas partes, e a parte A da primeira proba pois ven sendo unha proba práctica, vale? Nesta proba práctica, pois o que vos van a avaliar pois son os vosos coñecementos prácticos da especialidade a que vos presentades. Ides ter 3 horas, vale, para facer esta parte práctica, e vanvos dar dúas opcións, das cales deberedes escoller unha. Onde ou como sei eu en que vai consistir a parte práctica da miña especialidade? Pois ides ter que ir a un documento do que xa vos falou moitas veces Monse e do que eu tamén vou falar moitas veces, que é a convocatoria, vale? Na convocatoria é onde se especifica en que consiste a parte práctica de cada unha das especialidades que ese ano se convoquen á oposición, vale? Exemplos, inglés, consiste en responder preguntas de tipo lingüístico sobre un texto en prosa, lóxicamente en inglés, e facer tamén unha redacción nesta lingua sobre un tema de actualidade. Outro exemplo, procesos sanitarios. Aí hai exercicios e supostos prácticos relacionados coa especialidade. Física e química. Trátase de resolver cuestións ou problemas vinculados co temario. En estética, aí van ter que facer simulacións ou resolucións de supostos propios da práctica profesional. Lingua e literatura galega, por exemplo, aí ides ter 3 comentarios, e deses 3 comentarios o habitual é que caen só 2, son lingüístico, literario e filolóxico, e normalmente só caen 2, polo menos estes últimos anos. Ou, por exemplo, en matemáticas, que hai por resolución de problemas, ou en bioloxía e xeoloxía, que tedes o que seguramente os biólogos xa coñeceredes, que é o viso, vale? Con respecto á fase non, con respecto á parte B da primeira proba, esta é unha proba teórica, vale? E consiste en desenvolver por escrito un tema do temario oficial. Neste caso, ides ter 2 horas para desenvolver o tema, vale? E aquí, por exemplo, se sodes do corpo de secundaria ou do corpo de especialistas de FP ou do corpo de escola de idiomas, ides ter que escoller 4 bolas. Aquí falo, bueno, pode chamar un pouco a atención que fale de bolas, pero falo de bolas porque na maioría de tribunais o que se fai é usar un bingo dos chinos, do que se lle dá voltas á manivela e saen as bolas como se fose un bingo, vale? Entón, como digo, en secundaria, especialistas de FP e Escola de Idiomas sacan 4 bolas, das cales ides ter que escoller unha para desenvolver o tema. Por exemplo, no corpo de mestras, aí só sacan 2 bolas e van ter que facer a exposición dunha delas, dun tema delas, vale? Por escrito. Por que esta diferenza de número de temas que sacan? Pois porque en secundaria, Escola de Idiomas, especialistas de FP, estamos falando de unha media de 70 temas, poñédelle máis ou menos, e en mestras son 25 temas, vale? Vouvos comentar tamén unha serie de cuestións relacionadas con esta primeira proba. Por exemplo, normalmente, tanto a parte A como a parte B adoitan ser o mesmo día, mañá e tarde, aínda que é certo que nalgún caso, en algunha especialidade, podedes atopar que vos convocan para facer, por exemplo, a parte do tema outro día, vale? Normalmente, se non é o sábado, pois é o luns, vale? E tamén pode haber, por exemplo, especialidades de formación profesional que a parte práctica, en vez de tela o sábado, pois van a ter, pois imaginadevos, toda a semana seguinte a ese sábado, pois poden ter parte práctica, vale? Despois, tanto a primeira proba como tanto a parte A como a parte B da primeira proba hai que lelas, vale? Entón o tribunal vaivos convocar a través da páxina web edu.xunta.gal/oposicións, vaivos convocar para un día para o que tedes que ir ler, vale? E tamén vos van convocar aí a través desa páxina web para facer a segunda proba ás persoas que superedes a primeira, vale? Paso xa entón á segunda proba, que como vedes aí, tamén ten dúas partes, parte A e parte B. A parte A consiste na exposición dunha programación didáctica, vale? Antes de comezar a exposición da programación,
o que vai facer o tribunal é sortearvos a unidade didáctica que ides ter que expoñer a continuación da exposición de programación, vale? Esta escolla podedes facela de entre as unidades da vosa propia programación, vale? Ou podedes expoñer, se queredes tamén, unha unidade dun tema do temario, vale? O que fai habitualmente a xente é, o que parece máis lóxico, expoñer unha das unidades que xa leva na súa propia programación, pero bueno, xa sabedes que isto das oposicións consiste en destacar sobre os demais, entón eu garantovos que se escolledes facer un tema, expoñer unha unidade dun tema do temario, ides destacar, pero tamén vos advirto de que é bastante máis complexo porque hai que levar preparadas moitas máis unidades didácticas, vale? Ben, unha vez que fan este sorteo, o que ides ter é o que se coñece co nome de encerrona. Que é a encerrona? Pois a encerrona é estar encerrados ou encerradas nunha aula do centro onde se desenvolve a oposición durante unha hora. Nesa hora podedes usar o material que considerades oportuno, vale, para preparar as exposicións que ides ter despois, e o único requisito é que este material non teña conexión co exterior. Por exemplo, un móvil pois non está moi ben levalo aí, vale? Que se adoita facer nesta hora da encerrona? Pois o normal é organizar a exposición de todo o que vas falar despois e revisar pois aquelas cousas que considerades necesario revisar con respecto ao que ides expoñer despois, vale? Para facer a exposición da programación, estou na parte A, para facer a exposición da programación, ides ter 20 minutos. A continuación destes 20 minutos, de seguido, ides ter que facer a parte B, que é a exposición da unidade didáctica, vale? No caso da unidade didáctica, ides ter, en vez de 20, ides ter 30 minutos, vale? E cando rematen estes 30 minutos, ao final, o tribunal, durante un máximo ou aproximadamente de 10 minutos, vai vos poder facer preguntas sobre a vosa programación ou sobre a vosa unidade didáctica, vale? Unha serie de cuestións para finalizar isto que me gustaría comentar sobre a segunda proba. Bueno, xa dixen que normalmente son o mesmo día e unha detrás da outra, tanto a parte A como a parte B da segunda proba, programación e unidade, é todo seguido, é o mesmo día. Pero debedes saber tamén que o formato, vale? O formato que debe ter a programación, o formato que debe ter as unidades, os contidos que deben ter, todo iso aparece nese documento que se chama convocatoria, vale? A convocatoria establece o tipo de letra, que é Arial 12. Establece o número de páxinas, que ten que ser un máximo de 60. O número de unidades didácticas, por exemplo, nas especialidades específicas de FP, falamos dun mínimo de 4 unidades didácticas, en cambio, no resto de corpos falamos dun mínimo de 15, vale? Aí tamén aparece na convocatoria pois os contidos mínimos que ten que ir na programación, pois que se metodoloxía, que se atención á diversidade, etc. Vale? Outra cousa importante que debes ter en conta para esta segunda proba é que podedes empregar un guión e material de apoio que sexa aprobado polo tribunal, vale? O normal, o máis habitual, é levar presentacións, destas que se lle ensinan ao tribunal, ou láminas, ou o que sexa. Eu coñezo algún caso, por exemplo, que tivo moito valor desde o meu punto de vista e levou, por exemplo, un proxector coa correspondente pantalla para proxectar. Digo que para min é algo de valor porque, lóxicamente, aí vas destacar sobre os demais, está claro, pero tamén te arriscas a que chegues ali e que o proxector, por exemplo, pois lle dea por non funcionar ou que perdas moito tempo montando e que cho desconten da exposición, vale? Entón xa digo, calquera tipo de material que vos aprobe o tribunal, podedes levalo sin ningún problema, vale? Despois, outra vez, volvendo á convocatoria, é moi importante e relacionado con esta segunda proba é o que coñecemos co nome de rúbricas. Na convocatoria, ao final de todo, vale, aparecen as rúbricas, é dicir, o que vai ter en conta da vosa exposición o tribunal con respecto á parte A da segunda proba e parte B, é dicir, a programación e unidade. Hai rúbricas que debedes consultar, ou polo menos é moi recomendable, vale? Porque é o que vos vai avaliar o tribunal, vale? E ben, con isto xa estou en disposición de pasar á segunda cousa da que vos quero falar, que é o baremo das oposicións, é dicir, todo o que vos vai puntuar se superades a fase de oposición, vale? Que son as dúas probas anteriores das que vos acabo de falar. Eh, Algo que se comenta moi habitualmente cando empezas a preparar unha oposición é que se non tes moita puntuación do baremo, pois que é casi imposible aprobar, vale? Pois tedes que quitarvos iso da cabeza. E explícovos por qué.
En primeiro lugar, porque no caso dos corpos de secundaria, Escola de Idiomas, FP, etcétera, dáse unha situación que é que normalmente, imaginadevos que, bueno, as prazas repártense por tribunal, vale? Entón imaginadevos que un tribunal ten 6 prazas, vale? Pois a primeira proba, vale? É dicir, a parte práctica e teórica, eso que ides ter que ler, a primeira proba, imaginadevos, hai 6 prazas e pasan, pois, 16 persoas, vale? Para a segunda proba. Pero é que da segunda proba á fase de concurso, igual o tribunal só pasa a 6 ou incluso a menos. Se ocorre iso, se só pasa a 6 persoas, está aprobando o mesmo número de persoas que de prazas, perdón, que ten o tribunal. Entón, aí o baremo simplemente serve para ordenar o persoal aprobado. Non serve para outra cousa, vale? Entón, hai que ter iso en conta, vale? E, e despois tamén é habitual dicir sen experiencia previa vou ter moi pouquiña puntuación, vou probar. A ver, sen experiencia previa, se sumades o que estades vendo agora na vosa pantalla, sen experiencia previa podedes sumar ata 7 puntos dun máximo de 10, vale? Así que ir con 7 puntos non é ir tampouco con pouca puntuación. Xa sei que é difícil ter eses 7 puntos, pero non é imposible, aí está a posibilidade, vale? Con respecto á estrutura do baremo que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas, como vedes, hai un bloque de experiencia previa, vale, que ten unha puntuación máxima de 5 puntos, outro de formación académica coa mesma puntuación, e outro de outro méritos con 2 puntos, vale? Se sumades todo, dá 12, vale? Pero a puntuación máxima que podedes acadar é de 10 puntos, vale? Ben, indo bloque por bloque, vou empezar pola experiencia previa. Aí vedes que puntúa tanto a experiencia nos centros públicos como nos centros privados ou concertados, vale? Para conseguir experiencia docente no ensino público, pois iso normalmente ten que ser estando nas listas de sustitución da pública e facendo sustitucións, vale? Disto, de como se entra nas listas, como funcionan, etcétera, falará vos a miña compi Monse nun anaco, vale? Despois, aí se vedes, damos un punto por cada ano de traballo en especialidades do corpo que vos presentedes. Isto quere dicir que se tedes experiencia docente en galego e en castelán e vos presentades a castelán, a experiencia nas dúas especialidades ao ser do mesmo corpo vai vos puntuar o mesmo, un punto ano, vale? En cambio, se sodes como a min, que traballastes en escola de idiomas, que é un corpo, e traballastes tamén en secundaria, que é un corpo distinto, aí o que vos vai ocorrer é que se vos presentades a secundaria a experiencia que tiñades en escola de idiomas, vanvolo contar a metade, a medio punto, vale? E no caso dos centros concertados ou privados, vedes que se tedes experiencia no mesmo nivel ou etapa, damos medio punto, e se é en distinto nivel ou etapa, 0,25 puntos, vale? Aquí é tamén importante ter en conta, se vos fixades, di que só se teñen en conta 5 anos, vale? Isto quere dicir imaginadevos que tedes 4 anos de experiencia na pública, iso son 4 puntos. E que tedes 2 puntos de experiencia na concertada, que iso son medio punto, e podedes pensar, bueno, 4 da pública e 2 anos da privada xa sumos 5. Non, vale? Porque acabo de dicir que se conta un máximo de 5 anos, polo tanto, a puntuación máxima nese caso sería 4,5 puntos. Isto quere dicir que os 5 puntos só se poden acadar con experiencia docente no ensino público en especialidades do corpo ao que se opte, vale? Con respecto ao apartado de formación académica, aí vedes que o primeiro que aparece é o expediente académico, aí podenvos outorgar un máximo de 1,5 puntos, se a vosa media é entre 6,50, perdón, entre 7,51 e 10, daránvos un punto e medio, e se é entre 6, vale, entre 5 e 6 non tedes puntuación, pero entre 6 e 7,5 daránvos un punto, vale? Despois tamén vedes aí a continuación que puntúan o diploma de estudos avanzados ou o mestrado, unha das dúas cousas, as dúas non, un punto, o título de doutoramento outro punto e o premio extraordinario de doutoramento medio punto. Aquí tede en conta que, a parte do que vos acabo de dicir, de que non conta o DEA e un mestrado, só vai puntuar unha cousa, vale? Só puntúa tamén un mestrado, só puntúa un título de doutor e só puntúa un premio extraordinario de doutoramento, vale? Por lo tanto, en total serían 2,5 puntos neste apartadiño, vale? Tamén puntúan outras titulacións universitarias, vale, tanto de primeiro ciclo como de segundo, a razón de un punto cada unha.
Titulacións de réxime especial e de formación específica, vale? As titulacións de réxime especial estamos falando maioritariamente, en primeiro lugar, de escolas de idiomas, as titulacións de escola de idiomas. A día de hoxe, o que puntúa de escola de idiomas son os niveis C1 e C2, vale? Excepto o C1 de galego, vale? O C1 de galego non puntúa, e explícovos por qué. A pesar das existencias da CIGA Ensino nas mesas sectoriais, as mesas sectoriais son reunións onde a administración negocia cos sindicatos determinadas cousas, unha delas é a mesa sectorial sobre oposicións. Entón, nesta mesa sectorial levamos varios anos, bastantes anos xa, pedindo que no caso de que imaginadevos que tedes o título do bacharelato feito aquí en Galicia. Iso xa provoca que teñades unha equivalencia ao CELGA 4. E con iso xa vos podedes presentar á oposición, vale? Xa cumprides o requisito do galego. En cambio, se a maiores diso tedes o C1 de galego, ese C1 que tedes a maiores deberían volo puntuar, vale? Isto é o que estamos nos últimos anos intentando transmitir a Consellería, e, bueno, xa sabedes o ben que se leva a Consellería co galego, entón, pois, non o están tendo en conta de momento, vale? Entón, tede en conta que o C1 de galego non puntuaría o C2, sí. Despois, con respecto ás titulacións de FP superior ou de artes plásticas e deseño, aí que vos van dar por cada unha, aquí sí que é por cada unha, pois son 0,2, vale? E tamén puntúan certificados outra vez de nivel C1 ou C2 de linguas estranxeiras tipo Cambridge, Trinity, Camões, etc. Vale? E con isto cérrase o apartado de formación académica. Con respecto ao último apartado de outros méritos, aí vedes que puntúa dominar o nivel B2 de linguas estranxeiras, vale? Como estamos falando de linguas estranxeiras, todos e todas sabedes que o galego é a nosa lingua propia, non é lingua estranxeira. Entón aquí o B2 de galego tampouco vos vai puntuar, vale? Despois hai outro apartadiño aquí que pon que puntúa as actividades de formación tanto impartidas como recibidas. E xa vos adianto que se tedes 200 horas de formación ides ter xa o máximo do apartado, é dicir, non vos fai falta ter niveis B2 de linguas estranxeiras para ter os 2 puntos, porque podedes ter 200 horas de formación que xa vos dan os 2 puntos, vale? Sobre isto, sobre como conseguir estes 2 puntos, porque eu considero que é obrigatorio que polo menos se vaia con 2 puntos, vale? Porque isos vai ter todo o mundo, pois despois para alguén que estea empezando e non teña aínda esa puntuación, douvos así algún conselliño máis sobre como conseguir esas 200 horas de formación, vale? Para rematar este apartado do baremo, vou vos comentar así algunha serie de cousas, pois, bueno, dúbidas que habitualmente se presentan cando un se enfronta a isto do baremo, vale? A pregunta máis habitual ou unha das máis habituais que nos fan é como e cando se entregan os méritos. Primeiro, non se entregan coa inscripción, vale? Cando facedes a inscripción nas oposicións, tedes que estar centrados e centradas só niso, en inscribirvos, non en entregar méritos porque non se entregan coa inscripción, vale? Os méritos só os entregan as persoas que superen a primeira proba. Se lembrades o que era a primeira proba, era a parte A práctica e a parte B teórica, o tema, vale? Entón, se superades iso, o tribunal, a través da páxina web edu.xunta.gal/oposicións, convocaravos para entregar os méritos e tamén para entregarlles a programación, vale? Ademais, os méritos, cando vaedes entregalos, ides ter que levar unha copia e o orixinal, e vai ser o tribunal quen volos compulsen. Non tens que facer ningún traballo previo de compulsa nin pagar nada, vale? É o tribunal quen con orixinal e copia comproba e dao por bo, vale? Ademais diso, ides ter que levar tamén un documento que ides ter que descargar no seu momento da páxina web de oposicións, vale? Cubrídelo á man, ao ordenador, como queirades, e tamén entregades un documento onde ides ter que nomear un por un todos os vosos méritos, vale? E despois, outra pregunta moi habitual relacionada co baremo é cal é a data límite ata a que podo facer cursos ou méritos ou certificados ou o que sexa, vale? Sempre é a mesma, que é o día no que pecha o prazo de presentación de solicitudes de inscripción ou de participación nas oposicións. Por exemplo, este ano o prazo de inscripción rematou o 10 de marzo, polo tanto, todos os méritos válidos teñen que ter unha data de certificación igual ou anterior a 10 de marzo do 25. Aquí hai unha excepción, vale, por se alguén se lle dá en algún momento, que é, imaginádevos que a día de hoxe, 6 de maio,
ides por un certificado de titulacións obtidas na Escola de Idiomas, vale? Ese certificado que vos dan na Escola de Idiomas que xa vale para presentar ás opos. Vale, pois ese certificado, se o pedides hoxe, ten data de hoxe, que é a posterioridade de marzo, pero se son estudos que fixestes en anos anteriores, pois ese certificado, lóxicamente, ten e vai vos valer, vale? Ben, unha vez rematado co apartado do baremo, prometín que vos ia dar así algún consello para ter as 200 horas de formación do apartado de outros méritos, eses 2 puntos dun xeito sinxelo, vale? Entón é o que vou facer agora, vale? Para conseguir estes 2 puntos dun xeito sinxelo, bueno, é unha vez máis a convocatoria quen establece ou quen nos di que tipos de curso puntúan, pero hai veces que, aínda que a convocatoria o di bastante claro, que temos dúbidas, vale? Eu o que vos recomendo é que fagades, por exemplo, os cursos nosos da CIGA Ensino, vale? Eses van estar sempre homologados e van vos puntuar segurísimo nas oposicións, vale? Como acceder a eses cursos? Estou agora mesmo navegando aquí na nosa páxina web, ci-medioensino.gal, e temos aquí un apartadiño que pon formación, entón se pulsades nel, vedes aquí directamente, temos a publicidade do curso que estamos impartindo agora mesmo, e aquí abaixo sempre ides ter, abaixo ou arriba, onde este no seu momento, ides ter este documento que é un resumo dos cursos que hai durante todo o curso, neste caso 24-25, dentro de pouco pois, publicarás a formación do ano que ven. Que vantaxes teñen os cursos da CIGA Ensino? Primeiro, que hai bastante variedade temática, como podedes vos investigar aí, vale? Hainos presenciais, hainos en rede, e teñen outra ventaxa tamén que é que unha vez que xa teñades praza ou esteades traballando xa para a consellería, vale? Nese momento, calquera curso que fagades do sindicato, automáticamente vos aparecen datos persoais. É dicir, non ides ter que facer un trámite para que a consellería vos recoñeza. Xa directamente aparecen, vale? Ben, agora cedo a palabra a Monse para que vos fale un pouco máis do que vos comentaba antes das listas de sustitución. Eu quedo en espera da miña próxima intervención. O apartado que acaba de comentar Pablo, pois daría para un NUC en sí mesmo e entrando en detalle de consellos e demais para aprobar as oposicións, incluso poderíamos diferencialo, facer un NUC só para FP e outro solo para a secundaria, e este apartado que vou comentar eu agora daría tamén para un NUC en sí mesmo. En todo caso, se vedes que quedades con moitas dúbidas, se agora as persoas que estades aquí maioritariamente aínda non estades nas listaxes e non sabedes como funcionan, entón é algo que é difícil de asimilar. E máis adiante, a comezos do vindeiro curso, por exemplo, estades interesados e interesadas en que se faga unha formación específica sobre o funcionamento das listaxes de sustitucións, pois pola nosa parte non vai haber ningún problema porque efectivamente é un mecanismo e un sistema no que o comezo pois tamén se fai complexo porque hai unha serie de dereitos e obrigas que veñen derivados de estar de formar parte destas listaxes. En primeiro lugar, onde se poden consultar as listaxes de sustitucións? Como sabemos se estamos ou non nelas? Ben, pois hai unha aplicación da páxina web da Consellería de Educación que, contrariamente pois, a outras cuestións nas que a CIGA Ensino tamén é bastante crítica coa Consellería en determinadas cuestións, pero neste tema pois, é unha páxina web, unha aplicación que é bastante transparente, até o punto de que, por exemplo, a día de hoxe podemos consultar nestes momentos que vacantes hai libres, é dicir, que sustitucións hai neste momento nas distintas especialidades. Simplemente seleccionei aquí arriba corpo de profesorado de ensino secundario, non seleccionei ningunha especialidade en particular e podo ver como nestes momentos pois, hai todas estas vacantes sen cubrir. Curiosamente, chaman 2 días á semana, os martes e os venres, de aí que haxa poucas a día de hoxe, os chamamentos fanse 2 días á semana. Pero fixadevos no que vos comentaba antes de que hai algunhas especialidades nas que hai especial escaseza de profesionais. Podedes ver aquí como, por exemplo, no IES Carlos Casares de Viana do Bolo,
hai unha baixa por enfermidade e nas observacións aparece que o alumnado leva 20 días sen docencia. Isto corresponde á especialidade de sistemas e aplicacións informáticas, unha das que mencionarei despois que está moi demandada, vale? Ademais, as persoas que xa estades nas listas podedes consultar aquí neste apartado de consulta sustituto co voso carné de identidade e a vosa data de nacemento exactamente o posto no que estades, as veces que renunciastes, o motivo polo que renunciastes, etc. E nas listaxes de sustitutos podedes ver non só o voso posto, senón tamén como están as persoas que, digamos, que conforman esa listaxe. Por exemplo, agora mesmo estou abrindo profesorado de ensino secundario, bioloxía e xeoloxía, e quero ver só as persoas que están libres, é dicir, as que nestes momentos non están chamando. Si, por exemplo, nos poñemos en calquera destes postos, imaginadevos aquí a posición, a persoa que está no posto número 166 está sen traballar, pero sabe que ten todas estas persoas por riba e sabe ademais que estas persoas en algún caso teñen restringida o ámbito no que queren traballar, vale? Provincias ou concellos. Entón, o que vos comentaba da funcionamento das listaxes en canto a información é que hai bastante transparencia en que posto estamos, canto nos falta para que nos chamen e un consello a quen xa estades nas listaxes e que o mellor xa o sabedes é que cando vexades un número moi longo, como cando nos chaman para unha cita médica do Sergas, un número moi longo, seguramente sexa a consellería, se é martes e venres con máis probabilidade, e que é importante que consultedes rapidamente, incluso mentres estades facendo a chamada, atendendo a chamada telefónica, que vacantes hai da vosa especialidade. Pois un pouco polo que vos dicía antes, porque non todas as especialidades, non todas as sustitucións son iguais de doadas de cubrir. Entón, isto que vos ensinaba antes, todas as que hai nestes momentos de secundaria, pois hai algunhas que o mellor son unha media xornada, son máis difíciles de cubrir, non son obrigatorias, por certo, collelas. Hai outras que poden o mellor ser máis lonxe do voso domicilio e tedes outra máis cercana, entón está moi ben que consultedes á vez que vos están ofrecendo unha vacante, vale? Ben, continuamos. Como se accede ás listaxes de sustitución? Ás veces entramos na docencia por aquí. É dicir, moitas veces entramos na docencia porque de repente alguén nos avisa de que abriron excepcionalmente listaxes ao longo do curso porque fixo falta profesorado dunha determinada especialidade, anotámonos porque cumplimos os requisitos, son sempre os mesmos requisitos que para ir ás oposicións, é dicir, ter unha titulación afín e habilitante, digo sempre non, é dicir, para ir ás oposicións era ter calquera grau universitario equivalente e aquí ter a titulación habilitante e ter a formación pedagóxica. Anotámonos nesa listaxe e pode ser que xa nos chamen ese mesmo ano. Pode ser, está acontecendo nestes momentos en varias especialidades. Pode ser tamén que fomos a unha oposición moitas veces por probar, quedamos aí nas listaxes porque tiñamos unha titulación afín a esa especialidade e chámonos para traballar 2 ou 3 anos despois, mesmo cando xa até nos esquecéramos de que estábamos aí. Entón, como podemos acceder e entrar nas listaxes de sustitucións? Porque é unha das inquedanzas máis habituais que se teñen cando se quere meter a cabeza no sistema educativo. Pois ben, ou aprobamos a primeira proba da oposición, sacamos un 5, máis dun 5, entre a parte teórica e a práctica, ou ben temos unha titulación que a Consellería determina que é afín polo seu plan de estudos á especialidade que imos impartir docencia dela. Ben, vou poñer un exemplo. Nestes momentos, por exemplo, en Lingua e Literatura Galega, é unha especialidade na que hai moito movimento e moita necesidade de profesorado. Esgótase, a lista xa esgótase, entón, pois está habendo outro tipo de titulados e tituladas que non son titulados en filoloxía que están indo a lingua e literatura galega. Pero ben, para poder quedar nas listaxes teñen que sacar máis dun 5 entre a proba teórica e práctica.
porque senón non quedan nas listaxes de sustitución. Como sabemos cando abren listaxes extraordinarias? Pois aquí tamén vos temos que dicir que se nos seguides nas nosas redes, na nosa páxina web, por suposto, aquelas persoas que se estean afiliadas ou afiliados, que para quen non ten ingresos temos cotas simbólicas de afiliación, pois vai ter esa información ao momento. Nestes momentos, na nosa páxina web tamén hai un apartado no que podedes consultar que listaxes están abertas, pois estaban abertas até onte, galego e portugués en EOI e en secundaria. Galego e portugués en secundaria. Rematou onte o prazo para anotarse. Pero ao longo do curso tamén se foron abrindo outras e aquí imos subindo calquera novidade que hai sobre esta apertura de listas. Primeiro, cando se abren, cal é o prazo de inscripción, onde nos anotamos, a resolución provisional co baremo provisional e despois xa pois, a resolución definitiva. Entón, neste apartado da nosa web tedes tamén esa información e, por suposto, o que vos dicía, nas nosas redes sempre avisamos, encargámonos moito de avisar para que a ninguén se lle pase ese prazo. Despois, outra pregunta e outras dúbidas que acostumades a ter moi habitualmente é como sei que teño unha titulación que me habilita para dar clase ou, bueno, para poder quedar nas listaxes de sustitución se vou ás oposicións. Pois isto regulou unha consellería en distintas ordes, ímolas ver así moi brevemente. Empezou no regulando nunha orde do ano 2019, vale? Nesta orde, aquí podedes ver, pois, por exemplo, se nos imos a Física e Química, vale? Estas eran as titulacións que inicialmente estaban consideradas afíns, que habilitaban, polo tanto, para impartir en Física e Química se se abrían listaxes extraordinarias ou se íamos ás oposicións e aínda non aprobando. Fixadevos como hai enxeñerías varias, licenciaturas varias, graos varios e ata aquí, vale? Pois ben, froito de sentenzas, de recursos e demais, esta listaxe inicial de titulacións habilitantes desde o ano 2019 foise modificando inicialmente no ano 2023 e despois no ano 2024. Se nos imos ao ano 2023 e buscamos de novo Física e Química, veremos como xa aparecen moitísimas máis titulacións. Foronse incluindo máis. E o que vos comentaba antes, en moitas ocasións non é suficiente con ter unha titulación concreta, por exemplo, enxeñaría industrial, a ver se o atopo agora, que era algo, ou enxeñaría mecánica. Pois igual só con esa enxeñería non é suficiente, é necesario ter unha especialidade concreta. Por exemplo, Física e Química, vale? A orde do ano 2023, que incrementaron moito as titulacións. Pois, se nos imos a ver, o mellor unha persoa que fixo enxeñería eléctrica, pode ter unha titulación afín, pero coidado, porque entre paréntese pon que ten que ser pola rama industrial, vale? Non vale calquera rama. Se nos imos, por exemplo, a outras especialidades, como por exemplo produción en artes gráficas, que é do corpo de sectores singulares de FP. Bueno, pois produción en artes gráficas, se o busco aquí no buscador, temos enxeñaría de montes e química, que o mellor alguén que nos acompañe que é enxeñeiro ou enxeñeira de montes non pensaba que pode impartir aulas nesta especialidade. Temos licenciaturas que xa ao mellor eran máis máis intuitivamente pensadas para produción en artes gráficas, e despois temos incluso titulacións superiores en deseño, vale? Técnico superior en deseño, que é unha titulación dunha ensinanza artística, que se cursa incluso nunha escola de artes e deseño, pero non vale calquera titulación en deseño, ten que ser deseño e xestión da produción gráfica ou produción en industrias de artes gráficas. Ben, entón, para que vexades, aquí nestes dogas, nestas tres ordes de titulacións,
as que vos comentei antes, e onde podedes consultar, bueno, están na nosa páxina web, as ligazóns tamén, aquí en orde de titulacións ano 2019, 2023 e 2024. E pode ser que a Consellería vai actualizando máis estas titulacións. Funcionamento das listaxes. Desde o momento en que estamos dentro, está regulado o funcionamento por un acordo de persoal docente de condicións laborais do persoal interino. Hai unha orde de prelación, polo tanto, se, por exemplo, unha persoa de bioloxía pode estar en 6 listaxes diferentes, porque pode estar en bioloxía e xeoloxía, nas 4 que hai da familia profesional de sanidade, nas 2 que hai da familia profesional da agraria. Entón, pode estar en múltiples listaxes de especialidades diferentes, pero sempre vai haber unha orde por a que lle poden dar unha interinidade antes que outra, non? Hai que ter cuidado con os códigos, porque ao mellor nos interesa, se temos opción a ser interinos e interinas, traballar por unha especialidade que ten un código inferior. Entón, aquí cuidado, é moi importante que cando cubrades unha cuestión que se chama concurso de adxudicación de destinos provisionais, desde o primeiro momento en que consolidades posto, tedes obriga de pedir destino provisional para o vindeiro curso, que se tedes calquera dúbida vos dirixades a nós, porque efectivamente para algunha persoa pode ser complexo pois ter que cambiar de vida e que lle den unha interinidade na outra parte do país. Vale, consolidamos o posto unha vez que nos chaman para traballar, vaiamos traballar ou renunciemos por unha causa xustificada sempre cando tamén traballen ou chamen a persoas que estean por debaixo nosa na listaxe. Isto tamén é complexo de entender ata que estamos imbuídos no sistema. A única maneira de mellorar posto na listaxe, e isto tamén é difícil de entender porque non funcionan igual outras listaxes noutras administracións, é ou ben que aproben persoas por riba nosa nas seguintes oposicións, ou que aproben persoas noutras especialidades, pero é dicir, que vayamos subindo, digamos que sen nós facer prácticamente nada, ou ben sacando praza. E son as dúas únicas formas que hai de mellorar a nosa situación unha vez consolidada postos nas listaxes de sustitución. Por incremento de méritos non se pode. E os chamamentos, como dixen antes, son telefónicos, non temos que inscribirnos cando vexamos unha vacante nun determinado centro que nos interesa, senón que nos chama a propia Consellería. Hai unhos motivos de renuncia xustificados, como ter outro contrato laboral, pero un máximo de tempo, cuidado de fillo menor tamén só ata os 6 anos, estar ampliando estudos universitarios tamén cun límite de tempo. Podemos escoller provincias onde queremos traballar sen necesidade de ningún tipo de xustificación ou concellos sempre que cumplamos unhas determinadas premisas. Podemos, como dixen antes, estar en varias listaxes á vez e podemos tamén, se non cumplimos determinadas obrigas, de caer desas listaxes. Que é o que temos que facer para continuar nas listaxes? Pois ben, o que vos dicía antes, sempre desde o momento en que consolidamos posto, pedir destino para o próximo curso, aínda que non nos vayan dar unha interinidade. E tamén sempre presentarnos á oposición da especialidade sempre que se convoque ese ano a especialidade na que teñamos consolidado o posto. Outro exemplo, unha persoa de económicas. A priori, unha persoa de económicas ou de empresa ou de ADE pode ir pode ir ao que queira sempre que teña un grado, lembro, pero ten titulación afín para FOL, para Economía de Secundaria, para Administración de Empresas, que tamén é de FP, como a FOL, para Organización e Xestión Comercial, para Procesos Comerciais e para Procesos de Xestión Administrativa. En principio, para todas esas. Resulta que o ano que lle convocan oposicións do que está traballando, que é procesos comerciais, tamén convocan FOL e interésalle máis ir a FOL. Non pasa nada, cumpre o requisito, pode ir a FOL. Pode ir a procesos de xestión comercial, a procesos de xestión administrativa noutra comunidade autónoma.
aínda que lle convoquen a especialidade na que ten consolidado o posto, ou as especialidades, porque podemos ter consolidado o posto en varias especialidades á vez. Pois pode ir a outra comunidade autónoma tamén. É dicir, ten a obriga de ir sempre que lle convoquen as especialidades nas que ten consolidado o posto. Isto tamén é un pouco complexo de entender. De aí que vos dicía antes que se queredes un NUC específico sobre o funcionamento das listaxes de sustitución, estamos abertos e abertas a facelo. E, lóxicamente, unha persoa que comeza unha sustitución e deixa o posto de traballo, decae das listaxes, vale? Ou non se presenta cando o chaman para unha sustitución. Se deixamos o posto de traballo no medio dunha sustitución, sempre que xustifiquemos que é porque melloramos, porque temos outra oferta de traballo mellor, poderíamos manter o posto sen decaer, vale? Pero isto xa sería rizar un pouco o rizo. E imos a un apartado que seguramente pois a moitas persoas das que estades aquí vos pode abrir un pouco ese abano de posibilidades que queríamos conseguir con este NUC, non? Cales son as especialidades máis demandadas a día de hoxe? Isto é unha foto fixa a día de hoxe, que non ten por que coincidir co que vai a pasar o ano que ven. Incluso despois das oposicións deste ano de xuño e xullo, pode pasar que muden certas tendencias. Pero a día de hoxe hai 6 especialidades, que son as 2 de informática e as 4 da familia profesional de electricidade electrónica, que teñen unha altísima demanda e escaseza de profesorado até o punto de que se abriu por primeira vez listaxes nestas 6 especialidades sen o requisito do mestrado de formación do profesorado. Agora ben, para ir ás oposicións sí que foi obrigatorio ter o mestrado. Ben? Con todo, fixádevos na ratio de persoas que se presentaron, que se matricularon, porque que se presenten a oposición seguramente que non van ser todas estas, e o número de prazas convocadas en total, entre as que son libres e da quenda de discapacidade. Pois estamos ante unha ratio de aspirante por praza pois inaudita, prácticamente nunhas oposicións públicas. É dicir, pensade en prazas que se convocan por aí adiante de concellos, da Xunta, dos Sergas. Bueno, pois nestas especialidades estamos nunha ratio de 2 persoas aspirantes por cada praza convocada. E en algúns casos incluso por debaixo, non chegan a ser ni siquiera dúas persoas aspirantes, como pode ser en equipos electrónicos ou en sistemas e aplicacións informáticas. Con todo, tamén hai que destacar que as oposicións, como ben dicía Pablo, son pois unha carreira de obstáculos. Entón, acontece que moitas veces quedan prazas desertas. Sobre todo en informática houbo varios anos que quedaron prazas desertas. Entón é moi probable que non se... O máis habitual, vendo como foi os últimos anos, é que non se cubran estas 62 que se convocan este ano. De aí que pois, o ano que ven volva ao mellor a haber necesidade de profesionais do sector informático para a docencia. Vale, hai outros datos que tamén ten en conta a Consellaría á hora de convocar oposicións, que é o número de persoas interinas, é dicir, de que teñen traballo todo o curso académico como interinos e interinas, e tamén o número de funcionariado de carreira, a porcentaxe de interinidades que hai dentro do total de funcionariado de carreira. Todo iso é algo que baralla, que son cifras a veces con certo sentido e a veces tampouco yo atopamos moito, que baralla a Consellería á hora de convocar prazas. Ademais destas 6 especialidades de FP nas que podemos asegurar que nestes intres hai demanda de docentes, hai outras nas que tamén podemos determinar que houbo necesidade. Por qué? Porque se abriron as listaxes extraordinarias ao longo deste curso en 2 ou ata en 3 ocasións. É o caso do grego, do latín, do portugués, de organización e procedemento de mantemento de vehículos, de organización e proxectos de fabricación mecánica, de francés e de lingua e literatura galega.
Se vos fixades, as filoloxías están nunha época semidourada, unhas máis ca outras, pero curiosamente incluídas as filoloxías clásicas, pois está habendo necesidade bueno, pois, se cubran sustitucións. Claro, por outro lado, podemos contrastar o feito de que se tiveron que abrir 2 ou 3 veces as listas, como é posible que despois se convoquen tan poucas prazas, non? É unha pregunta que vos pode xurdir. Pois ben, en grego e en latín o que está acontecendo nestes momentos é que prácticamente todas as persoas que teñen esta filoloxía en Galiza e que teñen o mestrado están nestas listas e se queren poden traballar. O que acontece é que o mellor o que lles están ofrecendo que é unha sustitución de 15 días ou de un mes e teñen o mellor un traballo nun colexio concertado, pois non deixan un traballo máis estable a priori por un traballo que só é 15 ou 15 días ou un mes. Con todo, insisto, de filoloxía clásica nestes momentos, das filoloxías clásicas, pois hai esgótanse as listaxes e están abrindoas até en 2 ocasións, non? Francés tamén acontece un pouco o mesmo, inglés non o puxen aquí, pero inglés tamén é unha especialidade que ten unha época dourada. Por que? Pois porque de repente, desde o ano pasado, hai un módulo obrigatorio de inglés profesionais en todos os ciclos de FP de Galiza, en todos os ciclos medios, superiores e na FP básica. De aí que o profesorado de inglés, de opositar exclusivamente para dar clase en secundaria ou en escola de idiomas, agora tamén, aínda que oposite a secundaria, pode acabar impartindo na FP. Non, que acontece? Que nas listaxes de inglés de momento hai moita xente de sobra e de aí que non se tiveran que abrir listas. Pero tamén é verdade que é unha especialidade na que se moven amplamente as listas. En lingua e literatura galega coincide que nestes momentos estáse a xubilar moitísima xente da que entrou no seu momento como profesorado de galego cando o galego empezou a ter maior carga horaria, non? Nos anos 90 e demais. Entón, 80 xa, nos 80, 90. Entón, estáse a xubilar, pois eso, unha cantidade moi importante cada ano de xente de galego. Hai outras especialidades nas que se abriron listas varias veces este curso, por exemplo, nas escolas de idiomas, a parte de portugués e galego que mencionei antes, tamén se abriron de italiano, pero a Consellería decidiu non convocar oposicións este ano á Escola Oficial de Idiomas. Entón, pode ser que o ano que ven haxa oposicións a EOI? Pode ser. É certo que nas escolas oficiais de idiomas o número de prazas sempre é menor, lóxicamente, porque hai menos escolas de idiomas e menos profesorado tamén necesario, non? E despois acontece que nas 10 especialidades de sectores singulares de FP, que son cociña e pastelería, bueno, ímolas ver agora, pero con todo, acontece que este ano abriron listaxes até en 2 ocasións destas que vos poño aquí e, sin embargo, a Consellería só decidiu convocar en mecanizado e mantemento de máquinas. Moitas veces podedes preguntar que hai detrás desta decisión. Bueno, pois aí é onde, como nós como sindicato temos información de estar en todos os procedementos, pois sabemos que o ano pasado, por exemplo, nas oposicións de soldadura houbo certo malestar por a actuación do tribunal e demais, e moi probablemente a Consellería preferira este ano que se enfriase o tema e por iso non as hai. De aí que, bueno, hai moitas cuestións que ás veces nos poda parecer que por que nunhas especialidades hai oposicións cando se demanda e noutras non. Con todo, aquí neste CIGA Informa que antes vos explicou Pablo, o que vos dixo Pablo que publicamos cada ano despois da mesa sectorial de negociación, podedes ver tamén unhos datos que poden ser ilustrativos, que é número de prazas que saen a oposición, que porcentaxe de prazas saen a respecto do número total de interinos. Fixadevos, por exemplo, filosofía, a primeira, convócanse 22 prazas e hai en total 40 persoas que son interinas este ano. É dicir, estánse convocando
o 55% das prazas de interinos que hai nestes momentos. E logo tamén o número de porcentaxe de interinidade sobre o funcionariado de carreira. E destes datos que temos aquí, e de falar tamén con nós, é de onde podemos extraer cal é a tendencia nos próximos anos. Por exemplo, o que vos comentaba antes, bioloxía e xeoloxía ten uns anos complexos para os biólogos e xeólogos. Entón, os biólogos, sabendo que poden tamén ir a oposicións de sanidade, de agraria, de química, pois igual pode ser atractivo ou pode ser unha decisión a tomar incluso de imaxe persoal, pois pode ser unha decisión ir a estes anos que hai menos prazas de bioloxía a FP, onde o mellor teñen máis opción a traballar e antes. No caso, pois, por exemplo, de lingua e literatura galega, pois ahora mismo está habendo cada ano moitísimas prazas. Fixadevos como hai 77 prazas, moi por riba de matemáticas, que ten incluso maior carga horaria na ESO e Bach, ou moi por riba tamén de xeografía e historia. Canto vai durar esta tendencia? Pois tamén irémolo vendo en función das xubilacións que haxa cada ano. Entón, por este motivo tamén quixemos facer este NUC para explicarvos que hai unhas tendencias que o mellor en 1 ou 2 anos se cambian, pero que podedes contar con nós e coa nosa experiencia e co noso coñecemento sobre como está movéndose, por decirlo de alguma maneira, o ámbito docente para tamén tomar unha decisión. O mellor tedes unha titulación que vos permite ir a 3 ou 4 especialidades e a decisión estratégica de ir a unha e non a outra, no que ides ter menos competencia, pois fai que teñades máis opción a sacar praza, vale? Entón, ben, eu creo que con isto, se sodes capaces de entender ata aquí o principal, pois agora só vos deixo con Pablo para que, bueno, saibades un pouquiño onde informarvos despois de toda esta densidade informativa que vos demos. Pois eu, para rematar, vos falar dunha serie de páxinas webs que considero que son interesantes á hora de preparar oposicións e que debedes coñecer, e tamén despois dunha serie de redes sociais, pois máis ou menos no mesmo sentido, vale? Con respecto a páxinas webs, empezo lóxicamente pola principal, que é a páxina web de oposicións oficial da Consellería de Educación, edu.xunta.gal/oposicións, que é a que estades vendo agora mesmo nas vosas pantallas. Por que é importante? Bueno, porque aquí no apartado de consultas públicas, xa varias semanas antes do comezo do proceso selectivo, aquí os tribunais vanvos ir poñendo información sobre todo criterios de avaliación, de actuación, etcétera, que debedes consultar. E tamén é aquí, vale, concretamente aquí, en chamamentos e outros documentos, onde van a aparecer, pois, por exemplo, os chamamentos para entregar a programación, os chamamentos para ler a primeira proba, tamén aquí é onde van a aparecer as notas da primeira proba, etcétera, vale? Entón, esta, xa digo, é a primeira páxina importante que debedes ter en conta. A segunda páxina web importante tamén que debedes ter en conta é a da CIGA Ensino, vale? Cando alguén empeza a preparar oposicións, pois é habitual que se empecen a escoitar cousas así un pouco que non sabemos o que son, como por exemplo, oferta de emprego, convocatoria. Bueno, convocatoria espero que xa sabedes o que é, porque xa falaron moitas veces dela no curso de hoxe. Sorteo de letras, sorteo de tribunais, listas provisionais de admitidos e excluídos. Bueno, ás veces é entendible que sexa difícil ou que haxa dificultade en atopar onde se atopa toda esta información xunta e concentrada, vale? Entón, aquí na nosa páxina web, na sección de ensino público, se baixades abaixo ata oposicións, ides atopar aquí uns apartados do corpo de mestres e dos corpos de secundaria, nos que se pulsades, en primeiro lugar, o que ides ver é o noso CIGA Informa, vale? Este CIGA Informa do que xa vos falou Monse, pois que explica o número de plazas por especialidade, baremo, sistema selectivo, información da mesa sectorial de negociación de oposicións, etcétera, vale? Despois, aquí máis para arriba, tedes o tutorial deste ano, o ano que ven, pois estará o tutorial do ano que ven, pero, bueno, máis ou menos a inscripción é sempre igual, así que podedes ver este que os vai servir de guía, se alguén está interesado ou interesada. E despois empezan a aparecer todas esas cuestións que vos falaba que ás veces é difícil saber onde están, vale? Aquí está o resultado do sorteo que establece a orde de actuación das opositoras, do persoal opositor, o decreto de oferta de emprego, que falou Monse del, a convocatoria, o sorteo dos tribunais, a lista provisional de admitidos e excluídos, etcétera, vale?
Se consultades esta páxina web, esta sección desta páxina web, dentro dun mes, por exemplo en xuño, pois ides atopar que vai haber máis cousas, por exemplo, a distribución de opositores por tribunal, os lugares onde se van celebrar as oposicións, etcétera, etcétera, vale? A terceira páxina da que vos quero falar e que considero tamén importante como as outras cando estamos preparando unha oposición é esta de aquí, que é profesoradogalicia.com, onde ides ver que hai unha sección aquí na portada que é unha sección específica de oposicións, vale? Nesta sección de oposicións accededes a ela ides ter aquí varias cousas, como por exemplo un baremo interactivo, vale, onde vedes os documentos que tedes que entregar para xustificar cada un dos méritos e en cada un dos apartados información interactiva sobre cada un dos méritos tamén, vale? Despois tedes tamén aquí unha calculadora, nesta calculadora podes introducir os vosos méritos e a calculadora divos pois canta puntuación tedes neste momento de baremo das opos, vale? Despois hai esta sección tamén que vos permite descargar exames por corpo e especialidade de anos anteriores e incluso a proba de galego tamén de anos anteriores e aquí hai incluso ata material para preparar a proba de galego. Despois aquí temos unha sección de preguntas frecuentes tamén, onde podedes atopar resposta ás preguntas máis habituais que podes ter relacionadas coas oposicións. E aquí tedes unha ligazón a unha canal de YouTube que contén vídeos relacionados con oposicións, vale? Ben, con respecto ás redes sociais xa para rematar, a Ciga Ensino a día de hoxe estamos presentes en infinidade de redes, en Xe, o que é o antigo Twitter, xa sabedes, Facebook, Instagram, Mastodon, Blue Sky, Telegram, YouTube, WhatsApp, etc. Vale, pero para oposicións, realmente, se eu teño que recomendar redes sociais relacionadas con oposicións, recomendaríavos o Telegram da Ciga Ensino, porque aí é onde podes estar ao día de todas estas publicacións que vos acabo de dicir que están na nosa páxina web, vale? Lóxicamente en Telegram ides atopar moita outra información que preparando unha oposición pois vai vos ser de menor interese, pero que saibades que aí se publicamos todo o relacionado coas oposicións, vale? Despois tamén vos recomendaría a canle de YouTube, porque aí é onde temos o vídeo para inscribirse nas oposicións. E por último, pois Facebook e Instagram, sobre todo se tedes dúbidas concretas que queredes facernos a través das redes sociais, pois en Facebook e Instagram contestamos mensaxes, concretamente dúas das persoas que contestan mensaxes en Facebook e Instagram, pois son dúas das persoas que vos acaban de impartir este curso, que espero que fose do voso agrado e que aprenderades moito con el. Agora, se vos parece, imos pasar a contestar a todas esas preguntas que nos deixastedes no chat. A primeira é unha persoa que pregunta sobre se nos presentamos di o corpo de galego, vale? Vou entender que se refire á especialidade de galego do corpo de secundaria, pregunta se puntúa o C2, e entendo que pregunta tamén polo C2 de galego, isto xa o expliquei, vale? O C2 de galego puntúa, o que non puntúa é o C1. Di outra persoa que eu comentei cando facedes a exposición da programación que podedes levar o material preciso, pero se é o tribunal quen di no momento se o aceptan ou non ou se sai algo convocado con respecto a iso. Mirade, o tribunal na páxina web que vos acabo de ensinar edu.xunta.gal/oposicións aí pode indicar algunha cousa, vale? Pero se vos queredes saber algo en concreto, ides ter varios momentos para preguntalo, vale? Na presentación que vos falei ao comezo de toda a exposición, na presentación pódenselle facer preguntas ao tribunal. Se non queredes darlle pistas aos restantes opositores coa pregunta que faigades, tamén ides ter ocasión de preguntares, por exemplo, cando vaides entregar os méritos e a programación, aí, vale, tamén lles podedes preguntar. E despois, pois antes de empezar a exposición, tamén, vale? Pero quero dicir, non hai un lugar onde poidades consultar que é o que se admite e o que non. Vale, aquí hai outra pregunta que di que nas listaxes de sustitución existe tamén unha baremación e se aplican os mesmos criterios que para a fase de concurso. Se puntúan idiomas estranxeiros. Cando abren listas, o único que puntúa é a nota media do expediente. Por máis que nós, nunha destas mesas que vos comentaba de negociación sobre este tema, solicitamos que se puntuaran pois máis cousas, pois a Consellería estableceu que só puntúa, desde hai non moito relativamente, só puntúa a nota media do expediente académico cando se entra en listas de sustitución a través de listas abertas. Aquí unha persoa pregunta cando se presenta o documento da programación, se é unha vez aprobada a primeira proba ou xa o día da presentación. Igual non o deixei suficientemente claro cando estiven explicando, pero a programación entrégana só as persoas que superan a primeira proba, vale? O mesmo día que se entregan os méritos. O día 21 de xuño, pregunta outra persoa, ás 9 da mañá,
e a presentación, a primeira proba tamén ese día. A ver, normalmente, polo menos a parte A, porque lembrade que a primeira proba ten parte A e parte B, igual que a segunda, vale? Entón, normalmente, o día da presentación, ese mesmo día, é tamén, máis tarde, lóxicamente, normalmente ás 11, polo menos normalmente a parte A da primeira proba, na maioría de especialidades. Xa vos dixen que hai algunha que poden ter a parte A a semana seguinte por ser unha especialidade moi práctica de FP, por exemplo, vale? Pero normalmente, na maioría de especialidades, vai ser ese mesmo día, polo menos a parte A da primeira proba. Despois a parte B, a exposición do tema, na maioría tamén de especialidades, é ese mesmo sábado pola tarde, pero pode haber outras nas que sexa o luns, por exemplo. Na segunda proba da oposición hai que expoñer primeiro programación e segunda unidade didáctica en todas as especialidades? Sí. Hai que, a proba é común para todo o mundo, vale? Son dúas probas con cada as súas dúas partes. Aquí hai unha persoa que pregunta como se obtén o C2 de galego, pois o C2 de galego obtense nas escolas de idiomas. Perdoa, Pablo, que te interrumpa. Sí, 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 dime. Para o C2 de galego non se pode adquirir Non, non podes por ir proba por... libre. Hai que matricularse por Hai oficial, que sí. matricularse, cursar o C2 de galego, vale? Non se pode adquirir por proba libre como os outros niveis inferiores. Vale, despois hai outra aquí que pregunta se non se pode usar ou conectar o proxector que teñen ali no centro. Podes, se o teñen, porque non todos os centros van ter proxector, vale? A día de hoxe igual xa é máis habitual que haxa proxector nas aulas, pero bueno, non ten por que ser siquiera a proba nunha aula, pode ser nun salón de actos que non teña, bueno, pode ser en mil sitios, entón, bueno, iso. Despois, Monse, esta é para ti, mandaron a min, pero eu creo que é para ti. O certificado profesional de habilitación para a docencia en graos A, B e C é válido como formación pedagóxica e didáctica? Non, non é válido. Non é suficiente, eso só habilita para impartir, como o seu nome indica, graos A, B e C, que son inferiores á categoría de ciclo formativo. Son os graos A, B e C, son microformacións, no caso de graos C son coñecido como cursos AFD, formación normalmente para desempregados e desempregadas, e non habilita, é necesario ter o mestrado de formación do profesorado actualmente, sí. Esa é unha dúbida que ten moita xente porque ten esa formación, pero non é suficiente para poder opositar o ensino público non universitario. Teño eu aquí algunhas, se queres, Sí, mentres eu, tanto. eu non Vale, teño máis así. pois, por exemplo, hai aquí unha persoa que pregunta que está consolidada en 4 listas de FP con renuncia por contrato no sector privado e se cando ten que cubrir o CADP, o concurso de destinos de adxudicación provisional, se pode renunciar se non lle sae interinidade. Ben, isto, por iso dicía que isto dá para un NUC específico. Unha persoa consolidada en 4 listaxes de FP pode renunciar a que lle dean interinidade desde antes de participar no CADP. É dicir, hai un prazo que é en maio, todos os anos, remata o 31 de maio, no que, se tes clarísimo que non queres que te chamen para traballar o ano que ven, nin traballar, hai que facelo aí, a ser posible. Se non o tes tan claro, podes participar no CADP, pedir destino por unha ou varias das especialidades nas que tes consolidado e despois no prazo de renuncias e de reclamacións antes de que salga a resolución definitiva do CADP, renunciar. Se non che dan interinidades e despois te chaman ao longo do curso para unha sustitución, aí é onde non podemos asegurar que che deixen renunciar. Vai depender moito do criterio da persoa que te chame, porque se o contrato no sector privado non é sobrevido, se realmente o contrato no sector privado pois o empezaras en novembro, sí que poderías decir, renuncio agora e non poden renunciar antes porque me acaban de contratar noutro traballo. Pero claro, todos estes matices tan persoais, para iso sí que eu creo que é mellor que vos dirixades a nós cando teñades que cubrir o CADP. Incluso antes, agora en maio, é o procedimento para facer unha renuncia a participar
no concurso de destinos provisionais para o próximo curso. Así que, ben, eu creo que estas cuestións para non meter a pata nós, nin tampouco metela a vos, pois é mellor que as consultedes directamente por correo. Bueno, tedes aquí na pantalla os nosos teléfonos, estamos de 10 da mañá a 2 da tarde e 5, perdón, a 2 da tarde do mediodía e de 5 da tarde a 8 da tarde, ese case horario unánime en todos os nosos locais, e atendemos teléfono, correo e presencial. Seguimos. Como sabemos en que titulación podemos ir ou quedar nunha listaxe? Por exemplo, se son de ciencias, podo ir a galego? Por suposto. Recordade que vos dixemos que para ir á oposición só é necesario ter un grao de calquera cousa, e puxen antes un exemplo, grao de teleco que queira ir a galego, pois pode ir, grao de filoloxía hispánica e quero ir a tecnoloxía, pode ir. Agora ben, e creo que con isto xa respondo a outras persoas que igual aí se confundiron. Para poder quedar na listaxe, se non teño unha titulación afín que vimos na orde de titulacións esta que foi cambiando a Consellería sucesivamente 2019, 23 e 24, se non teño unha titulación afín ou habilitante a esa especialidade, teño que sacar máis dun 5 na oposición. Entón, podo ir a calquera oposición se teño un grao, aínda que realmente non sexa nin de ciencias, nin de letras, nin parecido? Sí. E quedo na listaxe só se aprobas a primeira parte da oposición. Se sacas máis de un 5 entre a nota media ponderada da parte práctica e da parte teórica. Vale, isto é complexo de entender, pero bueno, espero que así quedase un pouquiño máis fácil. Vale, se estou en dúas listaxes e vou á oposición, pero non chego ao 5, podo decaer da lista? Depende. Se tes a titulación habilitante, non decaes da lista, a menos que non consolidaras antes. Entón sí, porque refán a lista coas persoas que se presentan de novo. Pregunta, se estou consolidada en 3 listas e só vou a unha, decaio das outras? Depende tamén. Se nas outras estás consolidado o posto, non decaes. Se non estás consolidado, se non tes consolidado o posto, si decaes. Aquí hai tantas ponderáveis diferentes que aquí, claro, é onde creemos que é moi probable que sexa necesario un NUC específico de funcionamento de listaxes de sustitucións, igual mellor a comezos de curso, que é cando se producen moitísimas máis dúbidas. Ben, se estás consolidada, tes que presentarte obrigatoriamente? Sí. Agás, tamén, como todo, hai excepcións, por exemplo, que esteas de baixa médica, vale? Unha persoa que está consolidada nunha especialidade ou en varias, está de baixa médica, pois é un das poucas excepcionalidades que permite que non decaiamos da lista e que poidamos non ir á oposición. Se non, temos que ir. Non ten por que ser a especialidade na que estamos traballando ou na que estamos consolidados. Pode ser outra especialidade que se convoque aquí ou noutra comunidade autónoma. Vale. Se estou... a carreira de Educación Social está incluída nas titulacións que acreditan a formación pedagóxica e didáctica. Esta tamén houbo é parecida dos certificados de profesionalidade. Non está incluída. Só serve o mestrado de formación do profesorado ou o curso de aptitude pedagóxico. Ben, outra pregunta que creo que xa respondimos, pero volve a sair, que cando consolida unha persoa que está na listaxe de sustitutos? Pois, de novo, consolida cando a chaman para traballar e ben, vai traballar por primeira vez ou renuncia e por debaixo dela outra persoa traballa. Isto é un matiz importante, esta última parte, porque podemos ser os últimos na listaxe, por exemplo, e que a Consellería non abra máis listas ese curso e chamáronnos, e aí hai diferencias de interpretación de se consolidaríamos ou non consolidaríamos se non fomos traballar.
Entón, para estas cuestións, de novo, para iso está o sindicato, para loitar por dereitos. Entón, tamén está ben que se vos pasa calquera incidente, así algo extraño, tamén vos poñades en contacto con nós. Monse, perdoa que Despois, che moleste. sí, Monse, perdoa que che interrumpa. sí. Comentar tamén o que están comentando algunhas compañeras e compañeros, que sucede cando estás de baixa e te chaman da lista ou cando o mesmo día da proba? Por ir metendo, van quedar moitas preguntas que poden poñerse en contacto, como ben dixechedes ti e Pablo, cos nosos locais, pero esta aproveitando que vai a fío, se a podes contestar porque hai varias persoas que preguntan nesa liña. Sí, Baixa cando te chaman e baixa cando vas facer a proba de oposición. vale. Baixa cando vas facer a proba de oposición, estaría xustificado non acudir, pero lóxicamente hai que entregarlle á presidencia do tribunal o xustificante é que se vexa que realmente pois é unha baixa, bueno, se a dá un médico, lóxicamente non a vai poñer en cuestión a presidencia do tribunal, pero con todo, ben, que se vexa que efectivamente que non é unha baixa collida, quero dicir, o día anterior, por dicilo de alguna maneira. É dicir, o día anterior podenos xurdir efectivamente unha baixa, podemos romper unha perna, podemos ter un cadro gastrointestinal, vírico, efectivamente, pero sí que teñamos en conta que vai recibir o xustificante médico e teno que recibir a presidente ou presidenta do tribunal e desde logo se é unha baixa que vai vir con anterioridade, é dicir, se é unha persoa que está de baixa desde o mes de marzo chega o momento da oposición con antelación 15, 20 días antes, bueno, 15 días antes, cando xa se saiba quen é a persoa que vai ocupar a presidencia do tribunal, dirixímoslle o xustificante de que estamos de baixa e xa, en principio, pois hai que ter coidado que despois non nos poña non presentado, que non haxa ninguna incidencia, pero sería xa unha xustificación para non acudir á oposición. E a outra pregunta é, que acontece se estamos de baixa médica cando nos chaman para unha sustitución? Ben, aquí o que acontece é que a Consellería vai nos poñer renuncia por enfermidade docente. É dicir, vai ser considerada unha renuncia, de acordo? Polo tanto, cando esteamos ben, deberíamos comunicarlle á Consellería que nos reingrese na listaxe. Se non, en todo caso, vai nos volver chamar. E se seguimos de baixa, teríamos que volver a anexar o xustificante. Hai unha diferenza con respecto a se o que nos axudican é unha interinidade no concurso de axudicación de destinos provisionais. Aquí é diferente, non nos poñen renuncia. O que fan é gardarnos o posto de traballo, se nos deron unha interinidade, mentres tanto seguimos cobrando a IT que por parte da Seguridade Social, a Consellería non nos dá de alta, vale? O que sí fai é gardarnos o posto de traballo até que esteamos de alta. Entón, hai unha diferencia importante entre estar de baixa e que se axudique unha interinidade e estar de baixa e que te chamen para unha sustitución. Son dúas puntualizacións diferentes. Vale, aquí hai outra pregunta que di nos encontramos... sí, esta é importante. Moitas persoas de especialidades técnicas, por exemplo, imaginadevos unha persoa que agora mesmo sexa enxeñeiro ou enxeñeira de minas ou enxeñeiro ou enxeñeira agrónomo. Vale, nesta orde de titulacións que eu vos acabo de poñer, tedes a que especialidades podedes opositar, pero pregúntanme en que ciclos ou centros podedes impartir. Ben, iso se podo, teño que ir aquí un momentiño ao navegador. Non sei se estades vendo o meu navegador agora mesmo, porque... Agora non se ve, Monse. E Vale. aproveitando, tamén podes repasar tamén que as persoas, como se poden presentar as persoas ao corpo de secundaria, é dicir, co máster do profesorado ou o CAP e unha licenciatura, porque é algo que está preguntando moita xente de forma diferente. Como me podo presentar? Vale, Pablo, vailles ti comentando de novo os requisitos e eu, mentres tanto, busco o de onde poden impartir. Os requisitos para acceder, simplemente con ter a día de hoxe un grao calquera,
podes ir bueno, a parte da formación pedagóxica, que sería o mestrado do profesorado, ou o antigo CAP, ou o que teñas de formación pedagóxica, con iso xa podes ir a unha oposición con calquera grau. Vale, mentres buscamos, comento outra pregunta que me mandaron aquí. Di canto tempo pasa aproximadamente entre a fase do exame escrito e a exposición da programación. A ver, non hai unha regra exacta porque hai tribunais que van a un ritmo, especialidades pequenas van máis rápido, as máis grandes van máis lentas, pero o que tedes que ter en conta é que desde que fas o exame escrito, por exemplo, o 21 de xuño, ten que ir ler todo o mundo. Polo menos unha semana de lecturas vaina saber. E despois teñen que publicar as notas e convocar para entregar programación e méritos e despois convocar para as probas. Entón, aproximadamente calculadelle entre un exame e outro de media semana e media, 2 semanas tranquilamente. Vale, normalmente a principios de xullo é cando se empeza coa segunda proba logo. Exposición de programación e unidades. Monse, está xa. Sí, sí, sí. Creo que Vale. estades vendo a miña pantalla agora, o navegador, non? Estou na páxina web de edu.xunta.gal/fp Familias Profesionais. Ben, isto ven a conto das persoas que preguntábades que tedes unha titulación técnica ou non técnica, é dicir, pois unha persoa que teña licenciatura en comunicación audiovisual. Bueno, podese considerar técnica tamén, non? Pois en Belas Artes. Vale, unha vez que sei que podo ir, por exemplo, a artes gráficas ou que podo ir coa miña enxeñaría a electricidade e electrónica. Como sei que vou poder impartir? Pois para iso hai que vir aquí á páxina web da Consellaría, dentro de FP, Familias Profesionais, é dicir, aquí en currículos, buscamos, por exemplo, se chegastes á conclusión nesa orde de titulacións que vos podedes vos presentar a calquera das especialidades, das 4 especialidades de electricidade e electrónica. Ben, pois aquí vou poder ver cales son os ciclos que ten a familia profesional de electricidade electrónica e dentro de cada un deses ciclos poderei consultar cales son os módulos que o compoñen, vale? Pois, por exemplo, instalacións electrotécnicas e mecánica ten estes módulos. Instalacións eléctricas e domóticas, operacións básicas de fabricación, soldadura e carpintería metálica, ben. E en función diso, tedes aquí o DOGA ou o BOE do currículo no que veredes ao final de todo cal é a atribución docente por especialidades, vale? Isto tamén pode ser que daría para outro NUC específico. Ao final de todo, aquí, ao final dos currículos, poderíades ver si coa vosa especialidade, por exemplo, aquí, para impartir o módulo de... a ver se non fun escoller creo que o ciclo máis axeitado. Pois, por exemplo, para poder escoller, para poder impartir o módulo de reparación estructural básica de embarcacións deportivas, non sei por que de repente me abriu isto, pero habría que ter a especialidade de mantemento de vehículos ou de máquinas, servizos e produción, vale? Para poder impartir estes módulos. Si nos imos atrás, a esta... a outro, pois, por exemplo, a instalacións de telecomunicacións, que é moito máis común, vale? Pois aquí nos imos ao DOGA ou ao currículo deste ciclo e buscamos por atribución docente e teremos, aquí ven moito máis clariño, vale? Unha persoa que sabe que vai opositar e pode aprobar sistemas electrónicos. Pois ben, dentro deste ciclo, as persoas de sistemas electrónicos poden impartir só estes dous módulos: infraestructuras de redes de datos e sistemas de telefonía e instalacións de radiocomunicacións, vale? E despois, en que centros podemos traballar? Ben, iso tamén está aquí dentro da páxina web
da Consellería de Educación no apartado de FP, onde podedes ver en Ben a FP a oferta de FP por familia profesional, buscades aquí, e entón, pois, por exemplo, se imos, por non deixar unha das máis demandadas, electricidade e electrónica, pois aquí tedes todos os ciclos que hai de grao básico, de grao medio, de grao superior e onde se imparten, vale? Pois mantemento electrónico na oferta ordinaria consiste nisto e impártese pois, no IES Urbano Lugrís da Coruña, en Muros, en Santiago, en Nigrán, en Pontevedra e en Vigo. Ben, hai que facer aquí un pouco de labor de espionaxe. Con todo, se alguén ten claro que quere empezar a presentarse ás oposicións ou ás listaxes, que o faga, porque despois tamén hai opcións para renunciar, se non lle convence o que lle ofrecen. Como dicíamos antes, podes estar renunciando mentres traballas noutro traballo do sector privado ou público, é indiferente. Incluso se és autónomo e levas unha antigüedade de 6 meses, con anterioridade a ese chamamento, podes tamén non aceptar unha sustitución, vale? Efectivamente, quedaron moitísimas cousas, bueno, moitas non tantas, pero é verdade que é complexo responder a todo. Con todo, esta información que vos estamos dando é a día de hoxe, unha foto fixa. Moi probablemente, pois, o mellor non, estas tendencias que vos explicamos de especialidades máis demandadas, onde hai carencia xa de docentes, pode ser que se manteñan 2 ou 3 anos, pero tamén pode ser que coas oposicións que hai agora en xuño e xullo, pois algúns problemas queden resoltos e o ano que ven pois sexa diferente. Entón, valoraremos, sabemos que houve moitísimo interés, non nos importa repetir as veces que faga falta isto con información actualizada. E despois, pois, efectivamente, pois, en función do interese que xa, grazas por todas as achegas que nos fixestes e por todas as preguntas que nos facedes, tamén valoraremos que outras formacións, así microformacións, poderemos facer para responder a todas esas dúbidas que o mellor quedaron aínda pois, un pouco inconclusas, non? Non sei se Ana, compañeira Sí, Ana de formación, quere dicir algo máis, pero, bueno, pola nosa parte, agardamos que fose de utilidade. darvos as grazas pola vosa asistencia, recordarvos que tedes, pois eso, os contactos dos nosos locais que están en todas as comarcas e localidades para solucionarvos as preguntas que vos poidan xurdir e tamén moitísimas grazas tanto a Pablo como a Monse. Vale, entón, se vos parece, pois deixamos xa aquí este NUC e ata a próxima.